286 proxectos de entidades de Pontevedra e da súa contorna son os beneficiados na convocatoria de 2024 do Plan Social de Ence. Entre eles repartiránse 3 millóns de euros. É un esforzo que ademais facemos convencidos de que con este proxecto vamos a axudar a mellorar a calidade de vida e tamén, en función da área da que estemos falando, tamén a xerar oportunidades en todo o noso entorno. Nesta convocatoria a quinta do plan presentáronse 495 proxectos. Foi unha consultora especializada encargada de analizar cada unha das solicitudes para escoller finalmente as beneficiadas. As iniciativas recibirán unha contía máxima de 60.000 euros. A gran cantidade de propostas recibidas, como dixen, pois consolida que pois este plan como unha ferramenta unha ferramenta fundamental pois para o desenvolvemento social e económico pois de Pontevedra e do súa contorno, non? Como dicía, de Marín e sobre todo Marín e de Pollo. A área de actuación con maior número de candidaturas foi a de promoción do deporte de base e elite, con 116. Séguenlle Educación e Cultura, con 57 proxectos, Inclusión Social, con 48, Recuperación e Coidado do Entorno, con 45 e Emprendemento e Innovación, con 21 iniciativas seleccionadas. Seguiremos apostando polo apoio á sociedade, seguiremos apostando pola sostibilidade e seguiremos apostando polo desenvolvemento das áreas onde traballamos. Segundo explican dende Ence, hoxe mesmo comezaron a enviar as comunicacións relativas ao plan social aos proxectos seleccionados.